As instalacións do antigo estaleiro de Ciprián, en Outes, collían o acto de presentación do Laboratorio Atlántico Silab House, unha nova plataforma web impulsada dende Galicia que busca funcionar como un gran espazo digital de innovación costeira, de axuda na planificación territorial do litoral, baseado no turismo e a economía azul, ademais do patrimonio natural e cultural dun mar inclusivo e sostible no territorio. Na posta de longo do proxecto participou a conselleira do Mar, Marta Villaverde, quen destacou a importancia desta nova proposta, incluída no programa europeo Interreg Espazo Atlántico 2021-2027, impulsado pola Universidade da Coruña, e no que, ademais de Galicia, participan outras rexións atlánticas, como é o caso de Canarias, Irlanda, Francia e Portugal. Neste Laboratorio Atlántico do Mar buscamos, nin máis nin menos, que empoderar as nosas comunidades locais, mantendo, polo tanto, así o noso corazón no mar e tornando a nosa mirada cara ao noso litoral. É por iso que me congratula o seu desenvolvemento e polo que felicito aos nosos socios. Xuntos seguiremos a topar a excelencia dun traballo cooperativo que vela polo ben común, entendido como a protección da que, por extensión, entendemos xa como a gran Galicia costeira. Segundo informou a propia titular de Mar, agora as entidades e comunidades mariñeiras que o desexen poden acceder a recursos e modelos adaptables á súa realidade, obter apoio para deseñar proxectos vinculados ao mar e compartir ou visibilizar boas prácticas doutros puntos do arco atlántico. O proxecto Silab House foi un dos 27 aprobados no marco do dito programa, que conta cun orzamento de 3,7 millóns de euros, dos que 2,6 proveñen do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional.